A Concellería de Cultura da Pobra, que dirixe Patricia Lojo, volve a facer unha aposta polo teatro, unha actividade que ten moito tirón na vila, e máis nestas datas de outono. Así deseñou un ciclo teatral no que se incluirán 4 funcións, a cargo de compañías de máximo renome do panorama teatral galego. Dende a Concellería de Cultura seguimos apostando por as artes escénicas, porque levamos comprobando que é algo que funciona moi ben, ten moi boa acollida pola veciñanza, e entonces, bueno, pois vamos a empezar este outono por novembro con 4 pezas. Temos, creo que 4 pezas de renome importantes, que son moi atractivas para todo tipo de público. Espero que a xente da Pobra e da comarca que tamén se acercan ao teatro os domingos, pois que as disfruten e que lles guste. Decir que as dúas últimas están un pouco ligadas ao feminismo, son pezas un pouco pensadas tamén cara a esa data do 25 de novembro. A mostra arrancará xa o día 6, con De algo hai que morrer, a cargo de La Verca. Imos comenzar o primeiro domingo de novembro con unha obra da compañía La Verca que se titula De algo hai que morrer, que é esta mesma. Trátase dunha conferencia fúnebre cómico-teatral na que 2 profesores, Jack e Lihai, pois vanos a disertar e dan respostas a preguntas sobre diversos temas relacionados ca morte. Seguirá o día 13 Redrun Teatro, coa obra Un home con lentes de pasta. O día 20 subirase ás táboas do Elma, a panadería, coa función As que limpan, para rematar o día 27 con Pirolíticos, de Mofé Befa. As funcións desenvolveránse todas elas os domingos ás 7 da tarde, con entrada libre ata completar a cabida. Para a súa realización, a Concellería de Cultura conta coa colaboración da Rede Cultural da Deputación da Coruña.